Ola, amigas e amigos. A historia de hoxe dos bolechas é terrorífica. Méteselles un dinosauro na casa mentres dormen. Ui, que medo! Tata, eras ti? Pensei que eras un dinossauro, confundinte cun dinossauro de verdade. Os bolechas. ¡Qué medo! Quen bramou? Un día é o bramido dun dinossauro. É un tiranossauro Rex. Entrou un dinossauro na casa. Espertade. Hai un dinossauro na casa. Braulio! Cala, que non me deixas dormir. Loli, entrou un dinossauro na casa. Un dinossauro. Mamá! Un dinossauro! ¡Un dinossauro! Non berredes, vai nos oír o dinossauro. E por onde entrou? Os dinossauros é moi gordo. Entrou polo balcón, seguro. Oh, dinossauro! É Tatá, que debe de estar soñando. Non era un dinossauro, era Tatá. Pois a min parecérame un tiranossauro Rex, o dinossauro carnívoro máis terrorífico que hai. Os bramidos son dun dinossauro de verdade. Tatá dorme como un peto. Ai, xa me parecía. Entrou na casa un tiranossauro Rex, o dinossauro carnívoro máis terrorífico. Pois temos que cazalo. Se entra no cuarto, pápanos a todos. Que o cace Chispa, para iso é un can. Chispa, caza o dinossauro. Carlos, non berres. Chispa, caza o dinossauro. Chispa é un medorento. Ai, eu tamén teño medo. Temos que cazalo. Sí, temos que cazalo. Seguro que está no comedor. Carlos, ti és o maior. Vai diante. O maior. Sí, Sí, Carlos. Carlos, Ti ti é é o o irmán irmán maior. No comedor non está. Prende a luz, Loli. Igual está agochado e non o vemos. Cuidado. Os tiranossauro Rex son moi listos. Teño medo. Carlos, mira se está no balcón. No balcón. E por que teño que ir eu? Porque é o maior. O maior. Apagade a luz. Carlos, está agochado na sala. Os bramidos veñen do salón. Pois deixade-o tranquilo. Quererá descansar. Os tiranossauro Rex son moi listos. Seguro que subiu ao sofá para dar un chimpo e meterse no noso cuarto. Vai nos papar a todos! Mamá! Temos que pillalo na sala. Imos en fila. E cando cheguemos á sala, botámonos enriba del. Carlos, tes que ir ti diante.
diante, é o irmán maior. Diante. Vale, pero non faga de ruido. Se non soe o dinosauro, pápanos. Unha, dúas e tres. Ao ataque! Pero que facedes levantados a estas horas? Caímos un dinossauro na sala. Un dinossauro? Ah! É que estamos vendo unha película de dinosauros. Tirano Rex torna á cidade. Era unha película de dinosauros! Somos os bolechas, con vos queremos xogar. Escoitar amigos, témonos que presentar. Eu son Loli. Eu son Pili. Sonia. Braulio! Carlos e tamén Tata. Hai pra chispa, que tamén queres xogar. Somos os bolechas, con vos queremos xogar. Escoitar amigos, tedes nos que acompañar. Imos todos xuntos, vive con nos a cantar. Somos os bolechas, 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 somos os bolechas. Seis irmán máis un can.